Non existe un motivo real para facer esta moción de censura. Os únicos motivos que están detrás desta manobra son os intereses partidistas e particulares. Todo lles vale para chegar ao poder, mesmo usando as coaccións a concelleiros ou comprando vontades. Todo iso di moito da calidade humana das persoas que o fan, porque non só traizoan os seus principios, tamén secuestran a vontade de toda a veciñanza de Ribeira. Sei que xuntos, con toda a forza da xente que cree nun proxecto limpo e honesto, imos demostrar que Ribeira ten dignidade, que nin nos vendemos, nin nos rendemos. Demostrémolo. En Ribeira nos quedamos a moi pouquiños votos dunha maioría absoluta, tendo un partido independente, o PBBI, que estaba formado fundamentalmente por xente que estivo no seu momento de concelleiro do Partido Popular, non? Cando remataron as eleccións municipais tentamos chegar a un acordo con eles, naquel momento non foi posible, e fixeron alcalde a un do bloque que tiña 5 concelleiros, nós tiñamos 10, estábamos a un da maioría. Lóxicamente seguimos as conversas durante todo este tempo e conseguimos chegar a un acordo por Ribeira. E agora o bloque se ofende, non? Porque non respetamos o que di o pobo, non? O que di o pobo está expresado nas furnas e non nos quedamos a moi pouquiño.